Ola, esta é unha mensaxe para os mosquitos que se dedicaron a picarme pola noite. Queridos amigos mosquitos, que vos fixen? Eh? Fixenvos algo que eu non saiba? Matei alguén da vosa familia? Perdón, non quería facelo, foi instintivo, foi pa apartar. Pero non mo tomedes a mal. O sea, non vos venguedes desta maneira, por favor. Que se levanta unha toda ilusionada pola mañá, de repente nota un prurito, un picor, mira pa a perna esquerda e aquelo está irreconocible. Aquelo é unha sucesión de bultitos vermellos que ti pensas que comín onte que me fixo mal. Pois non, resulta que son picaduras de mosquitos. Non hai máis xente ou que? A ver, que eu entendo que tedes que comer, paréceme ben, estupendamente. Pero que eu non son tan dulce como o parezco. Eu son borde, son toxo. O sea, non será mellor picar a unha destas flower power? Ai, la vida é super chachi. Esas son as que tedes que picar, esas persoas, non a min. Que eu son borde. Mira que borde tengo, mira que borde, mira que esquina. Eu prego-vos, por favor, que para a próxima vez escollades millor. Escollede alguén pois, que non lle importe que lle pique a perna, que non teña prurito. Porque aparte tú estás te rascando e lembras esa canción da túa adolescencia que decía me pica mucho, me pica e cuanto máis me arrasco, máis me pica. A ver, eu non teño tempo de pasar todo o día rascándome. O sea, é por unha cuestión de horarios. Non podo. O sea, necesito tranquilidade na miña vida. E de picar a alguén, pois que non faga nada. Ou alguén que este no paro, pois así entretense un pouco, rascándose, eu que sei. Pídovos, por favor, encarecidamente que non volvades por esta casa. A ver, que non é que non sexades benvidos, pero claro, despois queda picadura. E non unha non, moitas. Pois iso. Ala, mosquitos. Besitos para vosotros.